María, eh, temos un exemplar eh, un, un pouco curioso. Un, libriño ¿no? moi xeitoso. Un, eh? Sí, a bueno, me, xeitoso, Xa sí. me gusta o, o, formato manexable, pequeno. A, mí gusto, a Además, que me gustou eh, moito. E eh, eh? con ilustracións. A min gustou Si, sí, trae fotografías. Sí de fotografía por medio, pero bueno, a min a verdad é que me gustou moito Vale, é, é, agora falamos do formato porque agora vamos a falar <laughs> <Para> do libro <laughs> do, que é o importante Efectivamente, pois dentro da literatura de Suso de Toro e Suso de Toro neste caso que fixo é o único libro que fixo por encargo porque un moi bo amigo levaba tempo insistindolle para que fixese algo deste tipo e lo que fai é como diríamos como unha selección de artigos todos arredor da literatura, no limiar di que non sabe moi ben se o libro vai dirixido a aprendices de escritores, a escritores ou a xente común simplemente, ah, non, ou a xente que, que, que en a algún que momento, a en que non sexa máis que pois pues, eh no instituto pois pues, tivo que escribir algo ou analizar algún texto, non? A verdade que o curioso me gustoume porque ten pois pues, desde artigos claro, é unha cousa moi personal, porque desde o seu punto de vista, pois incluso como empezou ele a escribir, donde o facía, eh, autores que, que considera importantes... Pode ser un pouco eh, autobiográfico? Eh, de autobiográfico ver, da é autobiográfico de escritor. no sentido de que eso son cousas, son opinións personais que ele ten alrededor da literatura e de como, como ser escritor ou, ou, a súa experiencia realmente, entón, sí, nese sentido podemos decir que é un pouco autobiográfico, pero sobre todo eso, a opinión que el ten de, de escritor, do xeito de escribir, de, de autores que o marcaron ou que considera importantes, eso, é un, unha visión moi personal da, da literatura, digamos, non? É da, da, experiencia, de literatura de, da experiencia dun escritor. De, de, Suso de Toro, que, que xa é un escritor ao millor non lle gusta que digamos isto, non? Pero un escritor clásico de... Bueno, eh, efectivamente. non é, eh, no moito que, moi, por moito sí, que sí. dicen, os clásicos, os clásicos xa teñen que estar eh, mortos, no, no se no, bueno, non no, sei Non, non, é un clásico, ademais, se... temos que lelo, ten unha visión... Cando xa teñen unha trasectoria eh, conhecida e longa, escribe, Pues, podemos decir que escribe moi ben, <laughs> eh, e, che gusten xe non xe gusten os temas que trata ou como os trata, mm. o que si sí, eh é eh, que que dá gusto lelo. Pues Ademais tamén hai que recalcar que po, que é moi bon profesor. O foi profesor Ay, porque porque xa está desa faceta, creo que está xubilado. Non sei sé, a verdade sí, que creo oi, que está no sé desa si faceta, está. creo que está xubilado, pero que si sí, eh creo que pode ser mm, interesante tamén o libro porque pode ser tamén un pouco didáctico. Uh -huh. Vale, pois pues vamos entón a a recomendar que non se olviden do último libreño de Suso de Toro, libriño, digo libriño, polo que decías ti, moi no, manexable, manexable, moi bonito. Non, formato e todo, a verdade. Unha edición moi, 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 moi coidada e... Eh, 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 Dentro moi, da literatura. Dentro da literatura, pois pues eso é, eh? pois xa saben, entren na literatura.